Moi boas, somos a Banda da Loba. E queremos mandar un saúdo á Asociación Querendo e darvos as grazas por visibilizar unha enfermidade que nos afecta a moitas de nós e aínda así casi nin está recoñecida como tal. Incluso sendo unha enfermidade moi limitante para as persoas que a padecen. Moitas grazas polo voso traballo e tedes o noso apoio. Forza!